Remata agosto e con el os campamentos de conciliación da Ribeira nos que participaron uns 150 cativos. Ao longo de 2 meses tiveron ocasión de aprender de xeito lúdico, empapándose das nosas tradicións e lendas populares e potenciando a súa creatividade a través das artes plásticas. Unha pequena mostra de todo isto é o que puideron presenciar as familias que esta mañá asistiron ao Festival de Clausura celebrado no auditorio. Os pequenos convertéronse en bailaríns por un día, levando ao escenario as coreografías ensaiadas ao longo destes 2 meses para poñer o mellor broche de ouro aos campamentos. Existen que vamos a facer uns bailes que levamos practicando durante todo o verán, a exposición das mascotas que fomos facendo, uns vídeos que vamos a poñer que é unha recopilación de un pouco todo o que fixemos ao redor do verán e un resumen, máis que nada, do como vivimos este verán. Ao remate das actuacións, a Concelleira de Educación fixo entrega aos pequenos dun diploma conmemorativo e lambetadas, agradecendo ás familias a confianza depositada no Concello de Ribeira que ofrece cada verán esta alternativa de conciliación durante todo o período non lectivo.